Xusto 20 anos despois do desastre do Prestige, o medo volveu a invadir a costa galega, concretamente a illa de Arousa. A praia do Campo amenceu esta mañá cunhas manchas de fuel, o que provocou que se activaran as alarmas na vila. Xa vimos que non eran unhas manchiñas, senón que xa era, tiñamos toda a playa, sobre uns 500 metros de playa, todo cheo de manchas de fuel, animais mortos, moluscos morto. Ao detectar que se trataba de combustible, os equipos de emerxencia saíron por mar e aire para comprobar se o fuel chegara só á praia da illa ou se había máis restos polo mar ou noutras vilas. No 112 xa mobilizaron a salvamento marítimo, ao momento xa apareceu o helicóptero Pesca 1 máis unha lancha de salvamento marítimo e ao pouco tempo a subdelegación do goberno tamén xa mandou medios para poder revisar o que se había en algúns sitios máis e se facía falta mandar outro tipo de medios, que tipo de medios facía falta enviar. Os equipos de emerxencias atoparon algunha mancha máis pequena en algún outro punto da illa, pero non no resto dos concellos nin en mar aberto. Polo momento descoñécense os motivos desta vertedura, pero hai unha investigación aberta a un barco que se atopa atracado en Vigo. O que sabemos, según nos contaron, é dun barco que tuvo unha avería estes días, que está ahora mismo retenido no porto de Vigo e nada, o que sabemos é eso, que tuvo unha avería nos tanques do fuel e vaciou unhas pequeniñas manchas que viñeron parar, neste caso, ao noso concello. Ao longo da mañá, os operarios do concello encargáronse de retirar os restos e de limpar as praias. Dende a illa lamentan que non recibirán máis axuda. Tuvemos que quitar nós o que é o fuel, non tivemos axuda de nadie. Non nos preocupe, tamén vos lo digo. Nós vamos a estar igual cos veciños, non quitouse a mancha. Se hoxe mesmo tiñan que estar os operarios hora da tarde, pois estarían, que non hai problema ningún, pero sí que poderían vir un pouquiño máis de axuda por outras autoridades. Os restos retirados atópanse agora mesmo no campo da zona de Testos. Ao tratarse de combustible, será a Consellería a que se encargue do seu traslado.